Ester Estévez Casado, 24 anos, centennial e xornalista. Ester conseguiu xuntar nunha mesma frase galego e viral. Esta verinesa fixo da lingua o seu medio de vida, para que logo digan que o galego non vale para nada. Dígocho eu. Eu, dende que recordo de estar pensando xa no meu futuro laboral e na estudiando aquí na facultade, sempre dixen que me gustaría moitísimo trabalhar en galego. O que máis me gusta é que sexa un proxecto cercano, que ao final o que creo que lle faltaba ao galego era que toda a xente en xeral o percibise como algo do día a día, algo normal, hai que normalizar o galego. Entón, o galego non só está en discursos políticos ou en libros de texto ou no que sexa, hai que quitarse da cabeza que o galego é para exames e para cousas serias e que o galego está no día a día. Pode que se xamos pioneiros niso de xuntar viral e galego nunha mesma frase, e con iso queda demostrado que dá igual o idioma que empregues se o que faz pode chamar a atención.